Hai agora un ano, a familia de María José Arcos solicitaba no xulgado a declaración oficial do seu falecemento. Facíano non por convencemento, senón obrigados pola burocracia para poder resolver a herdanza da súa nai. Agora a xustiza vén de resolver o expediente, fixando o falecemento oficial en 2007. A familia non entende os criterios para determinar esta data en lugar de 1996, fecha da súa desaparición. Foi o 15 de agosto cando María José saíu da súa casa en Santiago para pasar unha xornada na praia e nunca volveu. O seu coche aparecía no faro de Corrubedo, pechado e coa documentación ao bolso no seu interior. Ningunha pegada, nin sequera da súa propietaria. Dende entón, nada se soubo da moza que tiña entón 35 anos, aínda que a familia sempre dirixiu as súas sospeitas cara a un amigo co que quedara en verse aquela tarde, Ramiro Villaverde. En 2011, o caso deu un xiro coa súa detención. Tras varios rexistros en fincas da súa propiedade, quedou en liberdade pola falla de probas concluíntes e a causa foi novamente arquivada. Malia que a investigación permanece dende entón en punto morto, o caso non está pechado, polo que os familiares manteñen aínda a esperanza de coñecer algún día o que lle aconteceu a María José. A declaración oficial do falecemento non afecta ao desenvolvemento da investigación, posto que se trata dun mero trámite para resolver a liquidación de bens.